Bos días a todos. Temos con nós ao alumnado dos institutos que son xurado da 25 edición do Premio San Clemente Rosalía Banca. Estes institutos que forman parte do xurado son o Ramón Cabanillas de Cambados, o Blanco Amor de Ourense, o Francisco da Viña Rei de Monforte de Lemos, o Selmírez II a Pontepedriña e o Rosalía de Castro por parte de Santiago de Compostela. Ademais, no xurado e na modalidade de novela castelá tamén participan alumnos dos centros estranxeiros seguintes: Hockerhill de Londres, Saint François Xavier de Vannes, Grimhausen de Gelshausen, Naperville de Chicago, Escola Secundaria de Santa Comba d'Ao e o Colegio Rosalía de Castro de Moscú. A continuación, imos empezar escoitando os representantes dos distintos xurados e comenzamos co xurado na modalidade de novela galega. Eles van nos contar como resultaron as votacións e tamén van facer unha pequena justificación da obra elexida. Empezamos cos representantes do xurado na modalidade de novela galega e en le acta Andrea Iglesias Ríos do Instituto Rosalía de Castro de Santiago. Andrea? Acta do fallo do xurado do 25 Premio Literario San Clemente Rosalía Banca na modalidade de novela galega. En Santiago de Compostela e no Instituto Rosalía de Castro, o día 19 de novembro de 2019, ás 12 horas, reúnense os alumnos de segundo de bacharelato que figuran nesta acta e que pertencen aos institutos de bacharelato que así mesmo se indica, que foron seleccionados todos eles como membros do xurado que ha de emitir o fallo do Premio Literario San Clemente Rosalía Banca na modalidade de novela galega. Membros do xurado: Alejandro Pombo Franqueira, do IES Selmírez II de Santiago, a Coruña. Lara González, do IES Selmírez II de Santiago, a Coruña. María Núñez Figueiras, do IES Ramón Cabanillas de Cambados, Pontevedra. Adrián Rei Monteagudo, do IES Ramón Cabanillas de Cambados, Pontevedra. María del Carmen Domínguez, do IES Francisco da Viña Rei de Monforte de Lemos, Lugo. Raquel González Fernández, do IES Francisco da Viña Rei de Monforte de Lemos, Lugo. Ana Fraile Somoza, do IES Blanco Amor de Ourense. Artur Vázquez Rego, do IES Pontepedriña de Santiago, a Coruña. Asmita Rei Sobral, do IES Pontepedriña de Santiago, a Coruña. Andrea Iglesias Ríos, do IES Rosalía de Castro de Santiago. Iago Barriuso Veleiro, do IES Rosalía de Castro de Santiago. Actúa como secretaria deste xurado, con voz pero sen voto, a profesora dona Rosa López Gato, do Instituto Rosalía de Castro. As novelas seleccionadas nesta especialidade polo Comité Asesor responsable da organización do premio foron as seguintes: As Ramonas de Ana Cabaleiro, editorial Galaxia; Besta do seu sangue, de Enma Pedreira, editorial Xerais; Natura, de Yolanda Zúñiga, editorial Galaxia. Despois de deliberar, este xurado procede á votación escrita e secreta. O resultado da mesma é o seguinte: un voto para a novela As Ramonas, 6 votos para a novela Besta do seu sangue, 4 votos para a novela Natura. Polo tanto, este xurado elixe como mellor novela en lingua galega a titulada Besta do seu sangue. Asinan de conformidade esta acta todos os membros do xurado. De todo isto, como secretaria da FE, a secretaria dona Rosa López Gato. Ao longo da historia, o retorno dos mitos constituíron medios de rexeneración cultural, de renovación filosófica e cognoscitiva. É deste mesmo xeito como nos presenta Enma Pedreira a súa revisión de xénero, retomando o mito de Manuel Blanco Romasanta, materialización histórica da figura mítica do lobisome. Partindo da metamorfose do licántropo, iniciada na confusión identitaria en relación á anatomía orixinal, a autora presenta os límites binarios vinculados ao xénero, postulados por unha sociedade que asume identidade en función da materia aspectual da persoa, do físico e do corpo. Asentándose na variedade de voces interventoras, aplícase a historia un grande contraste de rexistros, paralelo contraste de formación intelectual característico do contexto histórico-xeográfico representado.
Porén, dentro desta notable diversidade, destaca unha tendencia íntima, poética, desenvolvida no monólogo interior no que a personaxe principal relata a súa complexidade interna, a cal, sumado ao fragmentarismo narrativo, que traslada o lector bruscamente pola sensibilidade da figura protagonista e o seu contexto circunstancial, invoca unha confusión guiada de alto carácter sensitivo. Sobre esta liña renovadora, Emma Pedreira establece un férreo vínculo entre a tradición popular, sumamente marcada polo medo ao lobisome e plantexamentos concretos propios da sociedade actual, como é o límite dual de identidade segundo o sexo. Sobre esta liña, Emma Pedreira tece un prototipo de replantexamento social renovador, nacido da reivindicación da identidade popular, do arraigamento máis colectivo do pobo. Continuamos cos representantes do xurado na modalidade de novela castelá. Le acta do xurado Ana Fuertes del Vies da Boca Valle de Cambados. Acta do fallo do xurado do 25º Premio Literario San Clemente Rosalía Abanca, na modalidade de novela castelá. En Santiago de Compostela, no Instituto Rosalía de Castro, o día 19 de novembro de 2019, ás 12 horas, reúnense os alumnos de segundo de bacharelato que figuran nesta acta e que pertencen aos institutos de bacharelato que a si mesmos indican, que foron seleccionados todos eles como membros do xurado que a emitir o fallo do Premio Literario San Clemente Rosalía Abanca na modalidade de novela castelá. Membros do xurado: Sara Bermúdez Cid, do IES Mírez 2 de Santiago, A Coruña; Zuriñe Leite Alpardonedo, do IES Xelmírez II de Santiago, A Coruña; Noa Cores Piñeiro, do IES Ramón Cabanillas, Pontevedra; Ana Fuertes Loredo, do IES Ramón Cabanillas de Cambados, Pontevedra; Valeria Carbonell Cardales, do IES Francisco da Viña Rei de Monforte de Lemos, Lugo; Yaiza Valcárcel Galán, do IES Francisco da Viña Rei de Monforte de Lemos, Lugo; Aroa Oliveira Ramos, do IES Blanco Amor de Ourense; Brais González Fernández, do IES Blanco Amor de Ourense; Alicia Novoa Peinador, do IES Pontepedriña de Santiago, A Coruña; Laura Fernández Caeiro, do IES Pontepedriña de Santiago, A Coruña; Alexandre Soto Rodríguez, do IES Rosalía de Castro, Santiago; Alina Fernández González, do IES Rosalía de Castro, Santiago. Actúa como secretaria deste xurado con voz pero sen voto a profesora dona Margarita Prado Fernández do Instituto Rosalía de Castro. As novelas seleccionadas nesta especialidade polo Comité Asesor responsable da organización do premio foron as seguintes: Feliz Final, de Isaac Rosa, edicións Seix Barral; Fractura, de Andrés Neumann, edición Alfaguara; Magnetizado, de Carlos Buzquez, edición Anagrama. Despois de deliberar, este xurado procede a votación escrita e secreta. O resultado da mesma é o seguinte: 2 votos para a novela Feliz Final, 10 votos para a novela Fractura e 13 votos para a novela Magnetizado. Polo tanto, este xurado elixe como mellor novela en lingua castelá a titulada Magnetizado, de Carlos Buzquez. Así, de conformidade, está acta todos os membros do xurado. De todo isto, como secretaria dou fe, a secretaria Ana Fuertes Loredo. Bueno, entre las razones por las que este jurado ha seleccionado este libro ganador, destacamos la importancia de la narración del asesino para entender la profundidad de su mente, que también resulta clave para entender la misma trama de la obra. La fluidez narrativa a consecuencia de los diálogos de la misma, que facilita la lectura de esta y también hacen de la misma una novela fácil para leer a todas las personas de diferentes edades. Y por último, la realidad de los hechos que nos ayudan a comprender y juzgar nuestra propia realidad, despertando en cada uno de nosotros diversos dilemas éticos. Por último, contamos los representantes de la modalidad de Acta do fallo do xurado do 25 Premio Literario San Clemente Rosalía Abanca na modalidade de novela estranxeira. En Santiago de Compostela, no Instituto Rosalía de Castro, o día 19 de novembro
de 2019 ás 12 horas reúnense os alumnos de segundo de bacharelato que figuran nesta acta e que pertencen aos institutos de bacharelato que así mesmo se indica, que foron seleccionados todos eles como membros do xurado que ha de emitir o fallo do Premio Literario San Clemente Rosalía Abanca na modalidade de novela estranxeira. Membros do xurado: Uxía Noia García, do IES Xelmírez II de Santiago, A Coruña; Rosalía Rodríguez Cruz, do IES Xelmírez II de Santiago, A Coruña; Ana Castro Barral, do IES Ramón Cabanillas de Cambados, Pontevedra; Iago Fraga Vilas, do IES Ramón Cabanillas de Cambados, Pontevedra; Marta Puga Rodríguez, do IES Francisco da Viña Rei de Monforte de Lemos, Lugo; Laura López Díaz, do IES Francisco da Viña Rei de Monforte de Lemos, Lugo; Óscar Andrade Ojea, do IES Blanco Amor de Ourense; Alejandro do Campo Sepúlveda, do IES Blanco Amor de Ourense; Sara López Barreiro, do IES Pontepedriña de Santiago, A Coruña; Sara Valle Torres, do IES Pontepedriña de Santiago, A Coruña; María Magdalena Mencebo Man, do IES Rosalía de Castro de Santiago; Gonzalo García Bartolomé, do IES Rosalía de Castro de Santiago. Actúa como secretaria deste xurado con voz pero sen voto a profesora dona Margarita Prado Fernández do Instituto Rosalía de Castro. As novelas seleccionadas nesta especialidade polo Comité Asesor responsable da organización do premio foron as seguintes: 7 do 2007 de Antonio Mancini, editorial Salamandra; La mujer del pelo rojo, de Ora Pamuk, editorial Random House; Un caballero de Moscú, de Amor Towels, editorial Salamandra. Despois de deliberar, este xurado procede a votación escrita e secreta. O resultado da votación é o seguinte: 6 votos para a novela 7/7 do 2007, 2 votos para a novela La mujer del pelo rojo, 4 votos para a novela Un caballero en Moscú. Polo tanto, este xurado elixe como mellor novela en lingua estranxeira a titulada 7/7 do 2007. Asinan en conformidade esta acta todos os membros do xurado. De todo isto, como secretario de UFE, a secretaria. Tras deliberarmos durante máis dunha hora, fomos quen de chegar a unha maioría. Creemos que as 3 novelas son óptimas merecedoras deste premio, mais tivemos que escoller 7 de xullo de 2007 por varios motivos. En primeiro lugar, a profundización psicolóxica das personaxes, especialmente do protagonista, Rocco, un home roto por dentro. Alén diso, o autor cría un duplo fío argumental que se mistura nunha viraxe argumental mestral, a vida persoal e a profesional, que se xuntan no sangue e paixón. Tamén ten valor social, pois mostra unha sociedade chea de corrupción, narcotráfico e crime. Italia, un país cheo de contradicións, violento e romántico. Porén, a escolla foi complexa e difícil. Valoramos enormemente os temas desenvolvidos na muller do pelo vermello e tamén o tratamento do espazo en Un caballeiro en Moscú. Iso é todo. Moitas gracias a estes alumnos. Agora ten a palabra Osvaldo Rueda, presidente da Asociación Cultural do Recolleita. En primeiro lugar, quero darlle as gracias ao xurado e aos centros de ensino que están aquí acompañándoos, en algún caso directores, en outros casos profesores. Gracias porque o que fai diferente este premio é precisamente o xurado que ten. É un xurado xoven, un xurado independente, un xurado libre, un xurado que sempre nos sorprende a veces os máis grandes, os maiores, porque non era o que esperábamos como resultado, pero iso é a virtude deste premio, que precisamente sea a opinión dos xovens. Decíanos aquí nesta sala Juan Gabriel Vázquez, foi un ganador deste premio, que era un dos poucos que non estaba contaminado. É dicir, onde había unha libertad total á hora de decidir. De eso é de agradecer este premio. É un premio no que os xovens lectores deciden e agradecemos precisamente esa libertad e esa independencia. Agradecerlle tamén a Xavier Mouriño, director do Rosalía de Castro, sede deste premio, e a Maribel Martín, secretaria da Asociación Cultural Instituto Rosalía de Castro, todo o traballo, o excelente traballo que realizaron para organizar esta edición que é xa a número 25. Xa vamos un cuarto de século, non? Gracias tamén a banca aquí representada por don Ramón Mariño, director da comarca de Santiago. Gracias á banca podemos dar un salto moi grande neste premio, o salto, digamos, ao marco internacional.
gracias a eles, pois, están participando agora neste premio institutos como xa se citou un pouco de todo o mundo, de Moscú a Chicago, pasando por Frankfurt, Alemania, continuando por Vannes, e tamén en Londres, o que significa que, bueno, vos, como alumnos, estades liderando un proxecto a nivel internacional, porque iso é tamén o importante do premio. Gracias ás Consellerías de Educación e de Cultura e Turismo, a de Cultura e Turismo aquí representada por o Secretario Xeral de Política Lingüística e responsable de actividades do próximo Xacobeo, don Valentín García. El, digo sempre, con Xosé Manuel Pinal, son os grandes valedores deste premio, que tamén se sitúa no marco do Xacobeo co nome de Camiño das Letras. Que pensábamos cando nos creamos este premio hai 27 anos? Bueno, pensábamos que facíamos unha aposta polos soños que hai que intentar realizar no marco dun instituto. Ser xurado dos mellores escritores para un lector apasionado, pois non deixa de ser un soño e, en este caso, está de lo realizando. Tamén unha aposta pola nosa cultura. Neste premio colocas a cultura galega ao mesmo nivel que as outras culturas. E iso me parece tamén importante. E o que dicía antes é unha aposta tamén de país, porque desde aquí, desde Galicia, se pode liderar un proxecto a nivel internacional. E resaltar iso, o que dixen, pensábamos tamén que con un xurado diferente, pois probablemente había unha maneira de ver as cousas tamén diferentes, e iso é o importante deste premio. Nada máis, gracias a todos. E, bueno, que os 25 anos se convirtan en 50 e moito máis tamén. A palabra don Ramón Mariño, director de Zona de Influencia de Cidade de Abanca. Bos días a todos. Simplemente agradecer a todo o equipo docente do IA Rosalía de Castro e a todos os membros do xurado destes premios, bueno, pois a invitación para participar un ano máis, como vimos facendo desde o 2015, pois nestes premios literarios. Para a banca é un orgullo estar presente nun acto como este, porque non é máis que pois un grao de area pois no apoio ao que é acercarnos á sociedade e a iniciativas tan importantes como vindes facendo con esta no 25º premio que estades realizando. Felicitar a todos os colaboradores e os gañadores e pouco máis. Dar as gracias a todos. Ten a palabra don Valentín García, Secretario Xeral de Política Lingüística da Consellería de Cultura e Turismo. Moi bo día a todos e a todas. Moitas grazas por estar aquí. En primeiro lugar, permitidme saudar o director e demais equipo directivo deste IER Rosalía de Castro, que hoxe nos acolle e nos convoca. Tamén a Ramón Mariño, responsable de actividades da comarca de Santiago, a Ubaldo Rueda, a Maribel, ao corpo docente de cada un dos IES dos 12 centros que formastes parte do xurado desta 25ª edición do Premio San Clemente Rosalía a Banca. E, como non, en primeiro lugar, debería ser a todos os que lestes as novelas finalistas dun premio que lle dá nome á literatura non só en Galicia, senón tamén en Santiago e xa dun xeito internacional moito máis alá dos nosos territorios. Autores e autora como Emma Pedreira, Carlos Busquets ou Antonio Mancini son hoxe, en realidade, moi afortunados, porque teñen un dos premios máis valorados que temos en Galicia, eu creo que tamén en todo a nivel do Estado español. O premio que dades aos lectores e lectoras máis xóvenes. Apuntaba o Ubaldo Rueda ao principio, e tiña razón, que cando un lé coa vosa idade, todos vós naceste xa despois da creación deste premio, pois non ten prexuizos, non ten acumulados certos hábitos de lectura ou de comprensión lectora que temos os que xa estamos na idade adulta. E todo isto para un autor é moi gratificante. Por outro lado tamén, dicir que este premio, como xa se dixo aquí tamén, coloca a literatura galega, os creadores e creadoras galegas, á mesma altura da literatura española ou da literatura europea e da literatura universal. É outro factor que nos
que nos impulsa a protexelo dentro da Xunta de Galicia, dentro do Goberno galego. E, por último, quería falar moi especialmente este ano disto, é que o premio fai o que durante séculos leva facendo os camiños de Santiago. Os distintos camiños de Santiago vertebraron Europa, dicía Goethe, que Europa construíuse peregrinando a Compostela. Vertebraron o camiño da cultura hacia Compostela. E vos, hoxe aquí, dades tamén escenificades tamén isto. Distintos centros de Galicia inteira, do mundo inteiro, que confluen en Compostela para facer literatura, para marcar as preferencias lectoras de alguén tan interesantes como vos, que sodes lectores e lectoras do presente e tamén xa do futuro. Pois iso é o espírito xacobeo, é o espírito do camiño do que imos cara ao ano 21. Que nunca esquezades esta tendencia, que nunca esquezades que provides dunha cultura propia, cunha lingua propia, e alá onde vos leva o destino, esteades onde esteades, acordádevos sempre de que a literatura galega compite en pé de igualdade coa literatura do mundo, a lingua galega ten que relacionarse tamén cas demais linguas do mundo, e vos, que sodes os galegos e as galegas do futuro, pero xa moi activos neste presente, tamén que teñades sempre en consideración e sempre moi interiorizado esa cultura que axudou a formarvos e que forma parte intrínseca de vos, como digo, ocupedes o cargo que ocupedes, esteades facendo a función que esteades en este mundo que para vos xa é moito máis pequeno que o foi para vos, para nós. Esta é unha das grandes leccións que nos dá o Premio San Clemente Rosalía Abanca. Felicitar o Centro Rosalía de Castro, a Abanca, por suposto, por estar sempre facendo esa estrutura fundamental para mantelo. É un dos principais escaparates literarios que temos cara ao exterior dende o corazón de Galicia, dende a capital de Galicia, que é unha capitalidade cultural, e, polo tanto, dende a Consellería de Cultura e Turismo, nas vésperas xa dese gran ano que iluminará a Galicia inteira, que será o Xacobeo 21, dicirvos que xa formades parte del e da súa programación, que nos axudedes a construir esa Galicia luminosa que nace tamén a partir dos libros. Nada máis, moitas grazas e moi bo día. Pecha estas intervencións don Xavier Mouriño, director do instituto que nos acolle, Rosalía de Castro. Ben, para nós é un orgullo que se celebre este 25 edición do Premio San Clemente, porque forma parte, ou é o faro, un dos faros máis importantes do proxecto humanístico xunto co Bento Espinosa. Proxectos que pretenden animar a lectura entre a mocidade, proxectos que pretenden darlle instrumentos á mocidade para que entendan mellor o mundo, para que compartan realidades ou outras realidades diferentes ás nosas. E este proxecto, bueno, nel participan moitísima xente. Eu quería agradecer, en primeiro lugar, ao presidente da Asociación Cultural Rosalía de Castro, Ubaldo Rueda, que xunto con Maribel son os que empezaron con este premio, e outras persoas, pero eles, sobre todo, son os faros, son as dúas persoas máis importantes deste premio, así que grazas aos dous porque chegáramos a este 25 e o gallá, como dixo Ubaldo, consigamos tamén o 50. E tamén grazas ás dúas persoas que seleccionan os libros, a Rosa López Gato, do Departamento, xefa do Departamento de Lingua Galega, e a dona Margarita Prado, que ata hai 2 anos tamén foi xefa do Departamento de Lingua Castelá e que sigue colaborando neste premio, grazas tamén ao Departamento de Lingua Castelá, que colabora aos Departamentos de Lingua Estranxeira, francés, inglés e alemán, e, por suposto, este premio non sería sin a axuda inestimable de Abanca, que está aquí representada por Ramón Mariño, e sin a axuda e a colaboración da Consellería de Educación e a Consellería de Cultura, que está aquí representada por don Valentín García. A todos eles, por lo tanto, moitísimas gracias. E, por suposto, grazas tamén aos institutos que vides aquí, ao Instituto Francisco da Viña de Monforte, ao Instituto Ramón Cabanillas de Cambados, ao Instituto Blancamor de Ourense, ao Instituto Ponte Pedriña de Santiago e Xelmírez II de Santiago e, por suposto, tamén ao noso alumnado, alumnos e alumnas do noso Instituto Rosalía de Castro. Digo grazas porque, tivestes que hoxe desenvolver unha das actividades máis difíciles, que é xulgar e resolver. Que, como vedes, tivestes que decidir por un deles, é dicir, por os tres, tivestes que decidir, teño que decir a todo isto que eu non acertei a porra, pero ningún dos tres, non acertei ningún dos tres. Así que, como dicía Ubaldo, sodes un xurado, uns lectores limpos, non contaminados, e, polo tanto,
Eso é o que valoran, ademais, todos os escritores cando veñen, é dicir, porque, bueno, non tedes prexuizos, é dicir, que elixides o que máis vos gusta con total liberdade. Por lo tanto, moitísimas grazas por facer de crítico literario, moitísimas grazas por darnos ese fallo tan importante para o Premio San Clemente.